O escudo de Galiza leva na parte central un cáliz que simboliza a lenda do sangrial. E arredor do cáliz, sete cruciñas en procesión, as sete bellas provincias que tiña a nosa nación. O cáliz garda o misterio do vello credo druida, se non temos liberdade, de que vale a nosa vida. As sete cruces, estrelas dos estrelo a alumar todas as roitas da terra e os camiños do mar. O noso escudo galego, din dun pesado lonxán, ou Galicia nación celta, filla do pai Breogán.